A música nace de copiar os sons da natureza. Esa é a creenza do músico e investigador Xavier Blanco, que xunto con Martina Ferradás creou un lugar no que albergar unha colección de instrumentos de raíz, a Fundación Legar. Unha antiga casa de labranza rehabilitada no núcleo de Aseara, en Quiroga, alberga a gran colección de instrumentos de música tradicional que este moañés foi recuperando ao longo de máis de 30 anos por toda a xeografía galega. Máis de 1.200 instrumentos son os que custodia, aínda que non todos están na exposición. O obxectivo principal deste centro de interpretación é a investigación, a conservación, a divulgación e a posta en valor da música de raíz, unindo sabedoría, tradición oral e contorna. Para facer este baile estamos na boa compañía. Curras, cascas, con pedras do río, con pedras do San. Este centro é a primeira parte dun proxecto que comprende a realización de obradoiros, nos que se mostra como se tocan e como soan estes instrumentos, e onde os visitantes poden aprender, coñecelos e tocalos. Haberá obradoiros de restauración e de reprodución de instrumentos tradicionais. A última parte do proxecto será a creación dun arquivo musical, que acollerá as máis de 35.000 grabacións e numerosas partituras coas que conta Xavier Blanco. Non a luz de enxergar dispersos, non abunda palabra recitada, non abunda palabra recitada, non abunda palabra recitada. Este museo, que acolle o legado deste músico e investigador, pode visitarse de venres a domingo e os festivos. As visitas, dunha hora de duración, realízanse sempre con guía, polo que é obrigatoria a reserva previa. Durante os días laborables acóllense tamén visitas organizadas.